Sí, eu creo que sí, que pasiño a pasiño, moi despacio, porque, bueno, estamos moi faltos de personal e somos moi pouquiños, e entón temos unha carga de traballo importante, pero intentamos xa traballar, eu creo que na imensa maioría o funcionariado ca ferramenta de TEDx estamos traballando xa, eu creo, casi a pleno rendemento, casi, pouco a pouco, pero eu creo que estamos na senda correcta. Hai departamentos que lles costa un pouquiño máis adaptarse, necesitan un pouco personalizar a ferramenta un pouquiño máis para o seu posto, pero eu creo que estamos no camiño correcto. Nos antes tiñamos Gestiona, como xa sabes, e agora empezamos a traballar con TEDx, xa fai tempo, e a verdade é que eu creo que estamos perfectamente concienciados de que a administración electrónica é a maneira de traballar. Eu creo que tanto a nivel noso como a nivel do cidadán é iso, a maneira, como xa dixen, unha maneira máis rápida e eficaz de traballo, máis minuto resultado e a maneira correcta de traballar. Hai que adaptarse ás novas tecnoloxías sin ninguna dúda. Que pasa? Temos o problema en Muros, temos o problema de que, bueno, en Muros e na maioría dos concellos do rural temos unha población moi envellecida e entón adaptarse a determinados cambios nese sentido lles costa, lles supón un problema. Vímolos axudando na medida do posible dentro nas nosas oficinas, todo o personal. Na aula CEMIT e nas oficinas do Concello prestamos o servicio de asesoramento á población envellecida, que decíamos, a población maior que se entende menos cas novas tecnoloxías. Nas oficinas do Concello pola mañán axudámoslle co que necesiten e pola tarde está Ángel na aula CEMIT e lles bota unha man con todo o que necesiten. Solicitar unha vida laboral ou calquera outra xestión que necesiten facer e que el poda facela desde ali. Un acompañamento e un asesoramento ao mesmo tempo á xente. Somos moi pouquiños e a carga de traballo é importante en todas as áreas, non? Entonces, bueno, pois, efectivamente, claro, que se veña unha persoa a dar unha formación ou tal, pois implica che parar un pouco nas túas funcións. Pero ben, eu creo que o están levando ben. E, ademais, eu creo que teño que decir que estamos moi contentos co soporte da Diputación, porque a resposta nas dúdas, inquietudes, os cambios que necesitamos facer, controversias que poden surxir en calquer expediente ou calquer cousa que necesitamos unha axuda, resolvense de maneira moi rápida e moi eficaz. E iso é moi importante nos concellos pequenos, moi importante, ter un soporte logístico eficaz e rápido e que haga unha comunicación fluida entre as partes para poder traballar ben. De todo é mellorable, pero eu creo que mellorou xa moito o TEDx, moito. O asistente facilítanos moitísimo o traballo, moitísimo, é unha cousa unha actualización que a min personalmente me parece que funciona moi ben e mellorará seguramente coas novas actualizacións moito máis. Pero, bueno, eu estou acostumbrada xa agora a traballar con TEDx e os meus compañeiros en rexistro, en secretaría, en moitos departamentos xa traballan de maneira habitual cos expedientes e en urbanismo tamén traballan bastante ben, a verdad. Eu creo que agora co asistente facilitouse moitísimo o traballo para a xente que non controla de procedimento e eu creo que axuda moito. É unha maneira, está de xeito moi visual agora. Supón un esforzo porque é unha tarea maiores das que ti tes diarias. En rexistro hai moito traballo, rexistro padrón. Hai moito traballo, tes atención ao público e a veces, sacar tempo para unha tarea máis é difícil, pero bueno, eu creo que se fai, que se pode facer e que eu creo que é unha figura que se necesita para poder ter ese enlace directo ca Diputación e co equipo de TEDx e que funciona ben. Ademais, eu levo 23 anos traballando no Concello de Muros, entón coñeces os compañeiros case á perfección e sabes como traballar con eles, como lle tens que dicir as cousas, como funcionar de alguna maneira. Para min o equipo de soporte perfecto, é o mellor do proxecto, para min. Para min é o mellor, porque a capacidade de resposta é inmediata, tes un equipo de profesionales que che orientan, hai moitas ferramentas para poder asistirche de alguna maneira e axudarche. Sí. Eu creo que sí. Os que máis traballan con TEDx son perfectamente conscientes de que poden aportar cousas e o fan e
e o fan saber, sí. Fixemos prácticas xa para ver que nos funcionaba todo perfecto e sí, e xa lle solicitamos a clave a varias persoas. Aínda non é tan coñecido pola poboación e non viñeron todavía en masa a pedilo, pero hai moita xente que xa ven, sí. O Concello é, dentro do que é a administración, como unha cabeza visible. Eles acuden ao Concello sempre. Eles queren comunicarse con outras administracións e non saben como. Entonces, o Rexistro SIR, por exemplo, facilítanos moito eso. Poder enviarlle documentación ás distintas administracións, á Xunta, á Diputación, aos ministerios. Entón, a xente eso xa o ven usando de maneira habitual prácticamente todo o mundo que o necesita. E o Rexistro en clave vai a funcionar da mesma maneira. En canto sepan que teñen a posibilidade de vir a solicitala aquí, algo que ao mellor tiñan que ir antes a Hacienda ou a Seguridade Social ou a outra administración e que o poden facer en Muros, eu penso que o van a agradecer moito. A entrada de carga masiva de traballo para o Concello ven por sede electrónica. E o que funcionamos é co SIR, moitísimo. A xente xa sabe que se mandan cousas ás administracións e ven a gestionar de maneira habitual. Fundamentalmente necesitaríamos nós, pola parte que nos toca, que a nosa rede fose un pouco máis eficaz. Nós temos un internet bastante deficiente a veces. Temos un internet moi deficiente. Temos o problema de que estamos nun casco histórico, que eso non facilita tampouco o feito de que as comunicacións sean moito máis modernas e as wifis e a fibra este traballando a pleno rendimento é complicado, porque o casco histórico ten as súas limitacións xa en por sí. E iso sería fundamental. E despois personal, para que nese momento de acompañamento poda, o que me comentabas ti, acompañar a xente e asesorar a xente para que podan traballar de maneira correcta e que se acostumbren. Iso é un traballo divulgativo, ao fin e ao cabo, e para iso necesitase xente que o faga, nada máis. Eu creo que fundamental padrón de habitantes, expedición de certificados e volantes, despois para empregados públicos permisos e licencias, urbanismo está traballando a pleno rendimento e despois o tabuleiro de anuncios. Eso é o que máis se usa, sobre todo o tabuleiro, porque todo se comunica por aí e os procesos selectivos se comunican por aí. Entón, a xente está acostumbrada a entrar todos os días para ver se está metido en algún proceso, para ver os anuncios que colgamos aí e estar enterado de todo eso. Xa se requiere que en determinados procedementos se presenten as cousas por sede electrónica. Imagínate, axudas para AMPAs, subvencións para actividades culturales, ese tipo de cousas xa veñen prácticamente todo pola sede. Todo. Temos a sede electrónica a pleno rendimento ahora mismo. As consultas de pasaxe parecenme totalmente necesarias, porque as vexo necesarias para varios departamentos, non só para o tema de rexistro, no tema de padrón, consultas do rexistro civil, de funcións, de nacementos, todas esas cuestións. En urbanismo, o mismo, COAC e todo eso necesítase, é fundamental. Despois, en subvencións, que leva Manuel, tamén se necesitan, en portal de empresas se necesita consultar datos. Mercadellos ambulantes, que estamos pedíndolle sempre aos que solicitan postos que presenten todo tipo de certificados de todas as administracións. Estamos pedindo cousas que non é necesario que presenten sempre. Fas calquer solicitud á Xunta e autorizas que che consulten todo e non tens que estar presentando nada. E nós deberíamos de facelo igual. Temos unha poboación moi envellecida, entón este tipo de cousas só supoñen para eles unha barrera tremenda, o sea, é que ai, miña filla cada vez poñendo máis difícil. Necesitamos ter personal suficiente para poder axudar a xente, que sempre estamos falando da xente maior, pero é verdad que a xente nova tamén ten esa falta de organización e de coñecer. E non teñen nin idea de como cubrir unha solicitude. Xente de 20 anos, de 21 anos, non saben cubrir unha solicitude, non saben como mirar na sede electrónica. Necesitase moita máis difusión para que a xente sexa coñecedora das ferramentas que ten dende a casa para poder xestionar as súas solicitudes
as súas citas médicas, os seus certificados de padrón, unha subvención, unha prestación que tens que solicitar, todo podes facelo de maneira telemática e entonces eu creo que sí que se necesita difusión.